Bueno, como a mí me gusta cumplir soños e a vos vos gusta axudarme a cumplir soños, veño a contarvos o meu último desexo así tocho. Gustaríame ser, ainda que sexa por un día só, un día, presidenta do Congreso. Sí! Sí, por favor. Eu non sei máis de quen está, pero é por un día, eu non quero historias. Só quero que me deixedes a mí estar ali un día gobernando o chollo este. Para empezar, íbamos a empezar con normas básicas que se aprenden así en el jardín de infancia. Parvulitos para los que estáis aí que xa tendes todos unha edad. Por ejemplo, el que insulte pa súa casa, o que interrumpa pa súa casa, o que conte mentiras pa súa casa, o que se poña a berrear fuera pa súa casa, o que se poña a patalear fuera pa súa casa, los aplausitos e acaso deixámolos para el show de medianoche. Pero non para a súa casa así, sin máis. Non, para a súa casa, sin cobrar e con unha multa. Por qué? Pois por interferir no bo funcionamento de esa cámara tan importante para todos los españoles e españolas. Porque mira, se non se saben comportar, pa súa casa, pa súa, e non digo pa o medio do monte porque o resto dos seres que habitan o monte non teñen por que aturar a semellantes maleducados, energúmenos, ignorantes e pailáns. Sí, digo pailáns, porque pailán é aquel que quere facer que é unha cousa que non é. Facer aparentar que é algo máis do que é. Esa xente quere pretender pasar por políticos, cando non tendes nin idea do que é a política. Bueno, xa dixen, ala, que vai a ben, que boa falta fai.